Imos coa información deportiva. A falta de puntería condenou ao Portus Apostoli. Os noieses perderon pola mínima ante o Peñíscola nun encontro no que os locais mereceron máis, pero non souberon aproveitar as súas ocasións. A primeira división de fútbol sala deixou malas sensacións no Agustín Mourís. O Noia Portus Apostoli regresaba a casa, ao seu feudo, despois de dous duros encontros lonxe da vila nos que caeron ante os seus rivais. Esta fin de semana gañar ao Servigroup Peñíscola era o obxectivo, pero os visitantes incomodaron aos brancos, aproveitaron as súas ocasións e aguantaron os ataques noieses para levarse o triunfo por 1-2. Donde no empezamos bien, donde nos costó coger el ritmo del partido, no teníamos fluidez en la circulación, nos costaba salir de presión. No sé si por la pista que agarraba mucho, el balón no iba bien y no nos encontramos cómodos, pero bueno, la situación estaba pareja, primeros 5 o 7 minutos. A partir de ahí un par de incorporaciones de Gus que no es que defendiéramos mal, pero creo que es más acierto de él meter el balón entre las piernas a los jugadores que le saltan y nos generan ese sentimiento de desconfianza. A igualdade no marcador mantívose ata o minuto 16, cando Elías mandou ao fondo da portería noiesa un lanzamento de falta. De feito, as infraccións foron protagonistas e os dous equipos chegaron ao bonus e á sexta do Peñíscola naceu o gol do empate do Portus Apostoli. Non do disparo de 10 metros, senón da xogada posterior, tanto que levou a firma de Ismael e que subiu ao marcador no 18. Co empate a uns alcanzouse o descanso e só 2 minutos despois da continuación do choque, Diego Sancho volveu a adiantar ao Peñíscola. O Noia tomou o esférico e David Pazos mandou un balón ao pau. Sucedéronse as ocasións locais que mandaba e tiveron cerca o gol, pero a falta de eficacia evitou que os locais puideran empatar. Nos minutos finais, Ismael mandou un novo disparo ao pau e houbo dúas mans moi protestadas e non sinaladas polos colexiados, pero os noieses non puideron igualar o encontro. Hacemos todo lo que podemos para meter gol, palos, goles pues anulados de manera inexplicable, pitan un penalti que después no se retrata, no es. La verdad es que fueron bastantes acciones que bueno, que nos dieron para atrás, pero bueno, lo que depende de nosotros, sinceramente, estoy muy tranquilo, estoy muy contento con la actuación de la segunda parte del equipo, cómo se dejó la piel hasta el último minuto y lo único que podemos es seguir trabajando. Mañana va a salir el sol otra vez, seguiremos trabajando para seguir la dinámica que veníamos. Recordou que o equipo está con 10 puntos no seu haber despois de 9 partidos disputados, o que leva aos noieses ao 10º lugar da táboa. Estamos bien, estamos con confianza y esto simplemente es una piedra en el camino. O encontro estivo cheo de polémicas, a meirande parte delas prexudicando aos noieses. Pero lo que no voy a caer yo es en venir aquí a rueda de prensa o tal, a llorar, ¿no? A llorar. Nunca he llorado en mi vida. He recibido palos por todos lados, me he levantado siempre, he mirado siempre hacia adelante y no voy a llorar por cosas que yo no puedo controlar. Los árbitros hacen su trabajo, hay gente que está para juzgarlos y yo creo que ellos tendrán su tiempo también de valorar si lo que han hecho ha sido correcto, ¿no? Para mí, pues no voy a entrar, como digo, ni a valorar ni que lo que ha pasado aquí hoy. Yo, lo que depende de mí, lo que depende del equipo es lo que vamos a mejorar y a luchar en el día a día ya desde mañana. O Portus Apostoli terá unha semana máis de marxe para preparar o seu seguinte encontro, xa que o correspondente á novena xornada xa o disputou o pasado 20 de outubro ante o Palma Futsal. Os brancos regresarán á pista na competición ligueira o 15 de novembro para medirse ao Movistar Inter.